Doi o meu. Como o meu. Esta é a mesa 1A. Vamos sorteando unha a unha, van aparecendo na pantalla. Non tes o micro posto. Pon o micro, por favor. Bueno, bons días a todos. Este é o sorteo da primeira das mesas, a 1A, e van a aparecer todas as mesas, son os mesmos os que vedes na pantalla. A 1B, 1-2A, 1-2B, 3A. Os traíxas a Paco Vilariño e máis Rafa. Xa leíste os dous na mesa. Os candidatos poden justificar que non vayan, ou é César? Sí, claro. Eso non pode ser. Sí, non. No, pero aí poden salir, non? Non, xa están, sí, xa non ningún de... Non. Igual pensas que iban facer moito. Unha vez máis. No, pero o día a verdade. Cantas mesas temos? 37. 37. Sí. Está finalizado o sorteo. Xa están todas as mesas. Ben, bueno, xa se terminou o sorteo. Por favor. Por favor. Xa se terminou o sorteo electrónico, entón agora vamos dar unha copia a cada grupo e outra para o Concello. Entón imprime 4... Non, xa, alcalde, primeiro para os xugados, e despois xa para os grupos. Ya, pero xa levamos ahora dos grupos, por se hai algunha que alegar, ou? Non podemos levar ahora, ou? Non, xa, pero unha copia para o xulgado, outra para o secretario e outra para cada grupo político. Vale, xa así, César? Ou non nos quere deixar ninguna? Non, se non se deixa ninguna, eu se un secretario non lle dou nada a ninguén. Vale, pois entonces, unha para o Bloque, outra para Compromiso, outra para o PSOE. Vale. Imprimo 6 copias. Vamos a ver, tú 4, sí. Somos 4 grupos, máis unha que quede para o secretario, máis para o xulgado. Vale, 6. Pero se queredes imprimir 7, así o secretario quedase con 2, non pasa nada. Non, unha trae Manolito sellada. Unha para Manolito, é verdad. Aquí Manolito jubilarase de Manolito. Porque é un nombre que conoce todo o mundo, todo o mundo. É Manolo, claro, obviamente Manolo. Pero cando se jubile... Que vou buscar unha grapadora para... Si tiene que traiga...